Eu son Sara Figueira Rodríguez e isto é un Minuto Azul. A palabra de que vou falar hoxe é gateira. Isto pode ter dous significados. O primeiro sería calquera burato na parede ou na cuberta dunha embarcación. O segundo é unha peza colocada enriba da regala das embarcacións tradicionais, de forma rectangular que cunha fenda no centro en forma de U, que se emprega para guiar por ela ao cabo. Esta ten unha orixe moi antiga, pero non se sabe o sitio orixinal da súa procedencia. Se traducimos a outras linguas, en castelán sería gatera, no francés é cuvier, no inglés choc e no portugués pode ser alboil co primer significado ou escoteira co segundo. A palabra podémola relacionar con Rianxo, xa que esta é unha vila mariñeira na que hai moitas embarcacións as cales todas teñen gateiras para guiar ao cabo. E algunhas, debido a un golpe, tamén puideron ocasionar algunha gateira, igual que no resto de toda a costa galega. E ata aquí sería o meu Minuto Azul.